cortos minutos. Saludamos hasta ahora al alcalde de Oleiros y portavoz del Grupo de Alternativa dos Veciños en la Diputación, Ángel García Seoane. Que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día. Falamos da perigosidade da rede provincial de estradas. Bueno, as diputacións, en concreto as 4 diputacións, son donas da maior parte da rede provincial de carreteras de Galicia, non? A rede de diputación provincial aquí na Coruña require dunha forte inversión, desde o meu punto de vista, non? É o que tema que quero comentar. Carreteras moi estreitas e peligrosas, non chegan a 5 metros moitos delas de ancho, sin andéns para os peatóns, e con alto risco de accidentes, non? Como se leva observado ao longo dos anos. As redes provinciales acumulan, iso son datos que ten tráfico, acumulan a maior parte dos accidentes da comunidade autónoma, non? Por tanto, eu entendo que é necesario que a Diputación da Coruña, neste caso, que na que estou, destine máis fondos para garantizar esa seguridade viaria, aínda que se está facendo tapando cunetas, pero iso non é suficiente, non? A seguridade viaria hai que ampliar as carreteras, non tapar as cunetas, porque despois veñen moitos problemas de diluvios que as cunetas atascadas e, por tanto, un mal maior, non? É importante, xa digo, que se fagan estas obras porque son o 80% dos núcleos da provincia están comunicados por carreteras provinciales. Un tema de fondos non existe na Diputación da Coruña, porque está a pechar os exercicios presupuestarios con fortes superávits, por tanto non hai un problema de fondos, é un problema de decisións, non? Hai tamén que añadir que a nefasta política do ministro Montoro e o seu teito de gasto ten paralizado as importantes inversións de obra pública tanto na Diputación, que me consta, como nos concellos. Concellos que temos a economía saneada, a maior parte dos grandes concellos de Galicia, e sin poder invertir para isto por qué? Para favorecer o déficit do Estado, non? Aforra España para a conta dos concellos e a conta das diputacións, mentras desde Madrid se malgasta o diñeiro naquelas cousas que lles interesa a eles. Por outra banda, a Diputación ten que revisar a súa política, desde o meu punto de vista tamén, de contratación. Dadas as alarmantes baixas, este é un tema que a min me está creando ampollas, non? Alarmantes baixas na licitación. Estos días pasados chegaron as baixas ao 62%. O 62%. Isto é moi grave. A media acumulada do 2016 de toda a adjudicación que fixe a Diputación está nun 38%, tamén alarmante, non? E tamén é alarmante a cantidad de empresas que se presentan a cada obra na Diputación, 55 a 67 é a media, cando en calquer concello se presentan 7, 6, 10 con obras importantes. Aquí hai algo que analizar. Tamén se comprobou que varias empresas, isto comprobei eu, están aliadas para influir nas baixas para evitar que sexan temerarias. Por poñer un exemplo, de 13.267.955 euros contratados no 2016 para carreteras pola Diputación, 4.100.000 foron a unha sola empresa con dúas cabezas, non? Isto debido a que se fan cousas irregulares a hora da contratación por parte de algunhas empresas. Non é posible que unha obra de 508.000 euros se adxudique, como estes días pasados, en 299, non? Algo está mal, ou ben o proxecto ou habrá que fiscalizar as obras en condicións. Se se fan ben os proxectos e se fiscaliza a execución das obras e as empresas, eu creo que se podía contratar un 20% máis de proxectos, porque estas baixas son alarmantes. Xa digo, habría que... É moi difícil nas carreteras, porque che botan, en vez de 5 centímetros de asfalto, che botan 3, e xa che fastidiaron a mitad do presupuesto. E claro, estamos falando de un montón de carreteras, imagínate o que se levan esta xente, non? Por tanto, remato, a seguridade nas vías provinciales eu creo que requiere dunha revisión urxente da política provincial, non? É urxente que se mire isto, que non se dé a empresa máis baixa, que se analicen as cousas, porque creo que está habendo moitas irregularidades que están creando un problema ás arcas provinciales e un negocio irregular ás empresas que se levan estas obras, non? Moi ben, pois alcalde de Oleiros e portavoz da Alternativa dos Veciños da Diputación, Ángel García Seoane, moitísimas grazas. Gracias a vos, hasta logo.